tal, señoras e señores? Son as 6:30, chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia, chegou o momento do A Voltas co Prato. Hoxe temos unha tarde moi doce no plató da televisión de Galicia. As receitas son cousa vosa, da xente que está na casa, que nos envía moitísimas receitas todos os días, pero os cociñeiros, neste caso o cociñeiro e a cociñeira, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Que tal, como estamos? A ver... Creo que Merche está un pouco fastidiada por Conte, todo apuntaba, todo indicaba que ia gañar e ao final... Non pasa nada, fiz unha tortilla que estaba riquísima, pero as patacas tamén estaban moi boas. De feito, a tortilla comeuse aquí toda, Da tortilla non quedou nada. E Xulio, como estás? Pois veña por outro. Bueno, hoxe que vai sumar vitoria. Claro, eu sempre veña a gañar, pero... E venres de San Martiño, hai moita xente que podería dicir hoxe van facer castañas, pois non! Atención, porque imos ver que é o que nos trae Bea, de Cabanas. Chámome Bea Carbón, son de Cabanas e vou a contarvos a receita da tarta da avoa. A tarta de galletas, chocolate e flan de sempre. Poñemos 1 litro de leite e botamos as 2 tabletas de chocolate, partidiñas, para que se vayan desfacendo pouco a pouco. O flan hai que seguir as instruccións que poñen no sobre. Unha vez que temos flan e chocolate, vos poñemos nunha bandexa as galletas e botarlle o xarabe que preparamos antes. Poñemos por riba unha capa de chocolate, empapamos as galletas de novo que colocamos e rematamos con unha capa de chocolate. Unha tarta que sempre triunfa. Así que desde aquí animovos a que pagades vos e a melloredes. Gustoume que Bea dixo, o flan hai que seguir as instruccións que pon no sobre. Iso é así. Ou senón, ver as receitas do A Voltas co Prato. Porque hoxe imos facer neste programa a maravillosa, única, grande, inigualable tarta da avoa. Un aplauso! Tarta da avoa! Tarta da avoa! A ver, como vamos facer? Vamos facer como Bea, pero imos facer unha crema pasteleira en lugar de utilizar o flan. É que a min creo que me gusta máis con crema pasteleira. De feito, cando vas a un restaurante e che di melocotón en almíbar, yogur, flan de queixo, flan de nata, tarta da avoa. Ten crema pasteleira? Quéroa. Pois eu vou facela esa tarta da avoa neste recipiente. Encántame. Xulio, atención. A ver, Xulio... Eu vou a facer neste recipiente. Ves? Xa sabía eu. Pero que tarta vas facer aí, meu Pois home? mira, voulle poñer a galleta. Eu tamén vou facer unha crema pasteleira. Vou facer dúas. A galleta que? Tamaño que? Tamaño picao. Vou picar a galleta e vai ir galleta. Vou facer un carameliño de Samsung. De Samsung? Claro, porque eu non vou mollar a galleta. Vou na moer e despois vou botar algo o Samsung de outra maneira. E vai na facer crujiente, vai ir chocolate, vai crema pasteleira, galleta, Samsung... Para. Fixadevos nisto, xente da casa. A ver, é que entrame na boca esta. É un postre, este é un postre para despois dun churrasco. É que, por favor. Mira, vamos cociñar, porque é o que quere xente na casa, é cociñar de maneira un pouco... boa, decente. Veña, vamos con Xulio. Veña, vamos para lá, por aí, con Xulio. Seguimos a Xulio. A ver... Vou facer 3, O home do recipiente. Gracias. Galletas, estas galletas encantan. Dame unha. A ver, dame unha. Bueno, vamos a empezar co caramelo, porque necesitamos que se enfríe. Entón, aquí hai 100 gramos de azúcar e vamos a botar un chorriño para matizar de Samsung, vale? Viño 12. Pois este é Samsung. Pero non dixas as marcas. Bueno, pois viño 12, pero tamén se pode usar Samsung. Vale, entón, poñémolo aí que se vaya facendo caramelo. Por certo, a xente que nos está vendo na casa, chamade ao A Voltas co Prato, chamade que estamos facendo tarta da avoa, que pode haber máis mítico, máis clásico que a tarta da avoa. Non ten tantos anos, como pensamos, despois contarémolo, pero chamade ao A Voltas co Prato, falade da tarta da avoa, da tarta que vos gusta, dos postres que vos gustan, do que queirades. E recordade que, como sempre, que repartimos. Cartos, moitos cartos, 100 eurazos. 50 dunha vez? 50 dunha vez? E 50 de outra. Que ben tes aprendido o guión. 100 eurazos. Si é que dá gusto. Dá gusto. Xa te teño adestrado completamente. Completamente. Bueno, mira, e mentres, como eso vai levar, non lle vai levar moito, pero un pouco lle vai levar, vou ir moendo a galleta. A galleta, vale? Eu vou non comendo. Claro, te iba la comendo. Bueno, é moi sencillo, mira. A galleta, vou utilizar estas, pero podemos utilizar calquer tipo de galleta. Mira, esta vamos a mover un pouquinho para que non se nos
E vamos quitar un É moi pouco de... típica tamén a estilo María, non? Claro, Tamén estilo María. Estilo María Ou as tostadas ou tamén, calquera as que nos guste, torradas. pero en este caso podemos utilizar incluso destas que teñen pepitas de chocolate, calquera. Eso é nos igual. Que rico, Vale? Entón, o que vamos... Mira como a recende, O Samson. O Samson. E dalle co Samson, o viño 2. O viño 12. Mira, damos así uns golpes. Hola. Esmagámoslas, ben? A ti, desestrésate, o sea, desestrésate a cabeza... No. Non. No. Non. No. Eu estrésote. Sí. Mira, xa case temos. Ves que rápido vai? Super fácil, sí. Sí, é simplemente que se disolva o azúcar no Samson. A ver, o sea, no viño 12. mostrar así a Galicia? Sí, claro. A ver se ve xente na casa aquí. É importante que espese, pero que non amargue, porque senón podenos estropear Mira, todo. fíjate, a ver se se ve aí. Mira. Xa case está, Isto é unha maravilla, Wow. É super sinxelo e queda super rico e vai dar un toque cruxiente moi agradable. Ole, a xente na casa, supoño que se fixería, non sei se se viu, como machacaches as galletas, é moi fácil, non? Con papel de forno, eso é. E agora, pasaslle o rolo, aí, e xa está. que xa estarían. Que maravilla. Pois xa temos unha das bases que... Dígame, Tío teu, sabes que vou facer eu? vas con Merche. Correcto, marcha Eu, con Merche. mira, vou retirar o caramelo xa estilo. Veña, tío teu. Merche. Vou facer dúas cremas. Chocolate, espera. Chocolate e galleta, estás merendando? Oh, que maravilla. Chocolate, galleta, que felicidade. Vou facer unha crema pasteleira. Realmente van a ser dúas, porque vou a facer a crema pasteleira e a metade a vou verter sobre este chocolate que teño aquí picado. Entón vou ter crema de chocolate e crema pasteleira. Que ben pinta a cousa, Vamos alá. Teño aquí 2 xemas de ovo e 2 culleradas de azucre. Remexemos. Hai que mesturalo ben, non? Para que quede Sí. como homoxéneo polo azúcar. Vale. 2 culleradas. É moi sinxelo facer a crema pasteleira, moi rápido tamén. Entón aproveitamos e así xa temos as dúas. 2 xemas, 2 culleradas de culleradas. azucre. Agora, para espesar, 30 Culleradas gramos... grandes, entendo, non? Sí, Vale, ben. 30 gramos de maicena, que Vale. son así como 2 culleradiñas ben grandes tamén. Vale. E volvemos a remexer. Hai que ter tino cos grumos, así cos... Sí. Sí. E o leite, ves que o leite o teño catro, está moi morniño, de nada está prácticamente frío. Que raro Merche reumatizando o leite, Un pauciño de canela. Botoulle un pouco de canela ao leite, Que raro nela. Se non fora para botarlle despois chocolate, botaríalle un montón de limón relado. Pero como despois vou facer a crema de chocolate, a esta crema pasteleira non lle vou botar limón. Vale? O sea, que todo ten o seu truquillo. Home, todo ten o seu aquel. Vale. Temos xa mesturado a maicena, que pode a fariña de millo refinada maicena. Podería ser fariña tamén. Vale. En lugar de 30 gramos serían 50, un pouquiño máis, porque non espesa tanto a fariña como a maicena. Moi ben. Eu creo que isto ten que ver a convidada, Sí? Pois veña. Que che parece? Chamámola. Veña, pois por favor, señoras e señores, que pase Bea de Cabanas, un aplauso para ela. Hola, Bea. Hola, moi boas. Ven por aquí. Ven por aquí connosco. Hola, Mira, chicos. o primeiro que che vou dicir antes de nada é que me encanta que trouxeras unha receita como é a torta da avoa, porque a min é que me flipa, de verdade, Pois xa somos dous. É unha pasada, é unha pasada. Primeiro de todo, podes ulir, deleitarte co leite Deixadesme. aromatizado de Merchi. Oh. Verdad? É que aromatiza todo que é unha pasada. Que che vaya contando que está facendo, porque vai facer crema pasteleira e crema de chocolate, non? Claro, vou facer unha crema pasteleira e a metade despois o vou a verter sobre o chocolate. E así coa calor xa se Que vai rico. desfacer e vai a ser unha crema de chocolate. Que rico, por Dios. Ves? Eu me parece que vamos a engordar. ese- Ti non sei, eu no, seguro. seguro. Que hai moita xente que di, no, os dulces engordan. No, engordas ti. Eso é así, Engordas ti, non te equivoques. Digo eu, non che sigo moita receita, non? Porque ela está utilizando, non utiliza o flan, como a ti. No, Pero é moi parecido. sí. Pero non é igual. No, igual, home, non faredes igual. Mira, Eu mira. veño para ver cousas diferentes Eso e é certo. distintas. Eso é certo. Así que, Pois creo que ningún dos dous está... a facer a que... Exactamente a túa, non. No, bueno, que a miña teña que facer todos o resto. O resto do mundo. O resto do mundo mundial teno que facer na casa. Exactamente. Pero bueno, que conste que para min é máis normal comela con crema pasteleira que con flan, Bueno, sí, é unha variante. Está O sea, moi ben. teño Prácticamente como o máis mesmo, interiorizada, sabes? Non sei. Hai moitas Igual- variedades, Claro. E moitos xeitos. É que hai tantos tipos de torta da avoa. Vamos E ver todas como están está facendo. boísimas. E todas están boísimas. Vamos Ao ver como final... está facendo Xulio para que o coñeza ben. Pois mira, eu fixen un caramelo... Hola, Bea, primeiro de Hola, todo. moi boas. Fixen un caramelo co Con que? viño 12. Ah. Co
co viño doce e ahora estou deixando enfriar porque vou utilizar para que me cruja despois esta galleta. Eu non vou mollar, vale? Vou facer un moído de galeta, un moído de viño doce e vou ir montando nestes botiños. En que? Espera, por no, capas. traigo vas. Traigo así. A ti parece normal. Las cuncas estupendas, de No. cristal maravillosas. Vas No. a decir que non che gustan. No, porque son pequenas. Se non é de medio litro non lle vale. Porque son pequenas, Ten que ser claro. de medio litro para arriba. Tens que tomar a de sempre. Claro. Pero é que Hai son que facer pequenas. 3 ou 4 litros de chocolate Claro. con moito flan e isto Claro. non. Isto non me vale. Isto para Non rellenar me vale, unha boa. Pois mira. É bonito para poñer nunha boda na mitad da noite, sabes? Cando che poñen isto xa a Que che recén. digo que vai a estar moi bo, que confíes en min, que che digo todos os días. Vale. Que Mira, ten unha pinta espectacular. vai levar unhas sí. capiñas de galleta, de crema pastelera normal, e despois vou facer mitad da crema, vou aromatizar con cacao, entón vou ter dúas cremas diferentes. E vou ir xogando cas capas hasta ter un postriño chulo. Vou facer que rebose un pouquinho para que se quede tranquilo, señor. Sí. Sí, eu vou quedar tranquilo. E falle dúas. De todos os... Vou che dicir unha cousa, non veñas aquí de moderno, porque está moi de moda eses tarriños. Por eso. Sí que non veñas aquí de inventor, Eu non veño moderno, pero ti non me ves, veño moderno, eu. Non vou vir moderno. Está estupendo. Bueno, Que vea, lle poñedes. como ves o asunto? A quen ves mellor dos dous? Os dous. Ah, xa. Empezamos moi mal, Empezamos mal. Porque me gustan os dous laos. Vale, o sea, empezamos ben. Claro. Empezamos ben. Bueno, pois agora teste que ir sentar á zona de sufridores. Pois vou a sufrir un pedaciño hasta que me Non che importa. deixedes probar. Moi ben, pois un aplauso para Bea de Cabanas, que está con nós con a Voltas co Prato. Un abrazo. Ai, como nos gusta que veña xente, como nos gusta repartir cartos e como nos gusta falar coa xente da casa. Creo que falamos con alguén de Redondela. Que tal? Boa tarde. Hola. Hola, boa tarde. Como te chamas? Eu chamo-me Ángela. Ai, Ángela, un placer falar contigo. Como estás? Fenomenal, dependo vos moito máis. Verdad, é que dá gusto, así. Mira, unha cousiña. Ti eres de torta da aboa ou non? Eu sí, de sempre. Pois mira, vouche enseñar unha torta da aboa que está facendo aquí Merche. Vente, comigo, viaxa, porque isto é unha maravilla o que está facendo. Mira. Chega xusto a tempo, Buah. mira. Berquín, a metade da crema pasteleira sobre o chocolate picado. E agora mira. Ola, e vaise desfacendo todo. Vale. Como faz Mira, ti a torta da aboa, Ángela? Pois eu a fago casi un poquinho parecido a de Bea de Cabanas en canto o que fago co flanín. Eu fago con flanín, non Ti falo con flan, vale, con flan, vale. Sí, porque eu non son tan profesional como eles. Pero bueno, tamén me sale moi rico, Home, claro, como non che vai salir rico? Cómese, como dime o Seguro que sí. está dulce, cómese. Está dulce. Está doce, cómese, entra ben. Pero mira, Ángela, é moi sinxelo. Proba un día facer así unha crema pasteleira porque é moi doado, non leva Xa nada. te estuve vendo que non é tan, Que va, tan difícil, pero bueno. No, de feito, Tardas día máis en probarei. ler as instruccións do sobre que en facer a crema pasteleira. De feito, Bueno. fíxate, Ángela, fíxate que acaba de facer unha crema de chocolate en 2 segundos. Coa metade da crema Preciosa, pasteleira, mira, xa se lle derreteu o chocolate. O sea, que é Estou increíble. vendo eu que lle queda precioso. Bueno, antes de marchar, a quen ves mellor dos dous? Bueno, a ver, o que está facendo... Xulio. a ver, Xulio, me parece elaborado tremendo. Debe pasar todo o día argallando a ver como ganar. Bueno, pues mira. Oiches, Claro. todo o día non sei, como moito ten media hora que é o que dura o programa. Media hora non, ha de estar loco todo o día argallando a ver, como No, vou pero non, é gañar moi eu. sinxela tamén esta, Sí, ela é moi así, No. ela é moi así. O caso é que despois non lle saen moi ben as cousas. No, sálelle ben, a verdade Sálelle moi que ben, sí, sálelle moi ben. moi ben. hai que Ángela, recoñecelo. mándoche un bico xigantesco, vale? Outro pa vos. Vente un día ao programa, vale? Vale, moitas gracias. Veña, irei. un bico enorme. Vale. Bico para xente outro de bico. Redondela. Veña. Vale, Chao, grazas. chao. Chao. Mira, temos aí café. Vimos vas? mollar as galletas en café Dios. con viño doce ou como di Julio, Sansón. Vale, pues veña. Sanso. Entón, Sanso. Vas mollar todas as galletas. Ves, aí tes Sí. torradas, e que temos variedade de galletas. Vou hoxe non coller podes destas comprar. que son as torradas. habituais, as que usa todo o mundo. Sabes que che digo, mira, para a festa de cumpleanos dos nenos é unha das mellores tortas que podes facer. Oh, xa che digo. Porque Sí, eu, polo menos na miña casa, se fago esta torta, están Triunfas, encantados. Sí. claro. É a que fan, é a que comen eles. Vale, entón vas lle cortar as... Nada, eso é porque me din antes, cunha galletiña. Ah, que lindo. Necesito enchóupalas. cortar un pouquiño para que a de abaixo, a capa de abaixo, que cuadre ben.
Enchoupo ben, isto depende de como sea a temperatura do líquido. Se está quente, enchoupan antes. E se está morno, como agora... Xa, pero tampouco podes deixar que che enchoupe moito, senón desfanse, non? Efectivamente. Claro. Pero tampouco que enchoupen pouco, porque senón senón- están duras e non quedan E non ricas. presta. O que presta é que faga... Que non se Sí. desfaga de todo, pero... verdad? Eu entendo. Pois se está quente o líquido, enchoupa antes. Ben, se queda enchoupando galletas, vamos ver como vai Xulio. Veña. Que Xulio! Que tal? Mira, A ver, as que miñas tes? cremiñas. As túas Mira, cremiñas. eu tes? fixen o mismo, unha crema pasteleira cas medidas prácticamente as mismas que Merchi. Merchi. O que pasa é que a miña crema de chocolate utilicei cacao en polvo. Un cacao 100% sin azúcar, sin nada, porque xa ten bastante azúcar aquí. E podo probalas? Pode só. Veña. Cal queres probar primeiro? Me igual, veña, a crema. Non queimará, Mira, e agora que me queda? Vou picar ben o caramelo. Sí. Está boa, non? Está bonito, Bueno, isto en realidad, ahora deberíamos leválo pa nevera Deixalo repousar. unha horiña ou dúas para que enfríe, que sea... Vale, e que estea che quede tal. o caramelo? Quedamos o caramelo, empezar a montaxe que me vai levar un pouquiño, porque como son tan pequeniños, teño que ter moito cuidado a hora de... Como é tan para que me especial. queden as capiñas como ten que ser. Pois mira, mentras tanto voulle contar eu a Galicia 4 cousiñas, vale? Moi Ti ao ben. teu, eu ao meu. Ainda que o nome desta torta fala das aboas, isto ten algo de trampa, señoras e señores. Polo visto, a súa orixe, estou me trabando moitísimo, verdad? A súa orixe é cousa dun chef italiano que quixo inventar algo rico e sinxelo hai uns 200 anos. E sí, acertou de vez, porque esta receita infalible ten un segredo. Admite moitas pequenas variacións. E por iso, cada quen ten a súa versión favorita. Iso sí, hai cousas inamovibles. As galletas sempre van molladas, con café, azucre, leite ou viño doce. Se hai cativos, hai que telo en conta, Eso, por suposto. E sempre hai que facer capas. Con crema pasteleira quedan para tolear, pero tamén é deliciosa con flan ou con chocolate. Por suposto, non pode faltar unha boa cobertura e tempo de repouso. Fundamental neste caso. Así, que pasa? Asentan os sabores e cada bocado será como tocar o ceo por un instante. E si, ainda que parezca mentira, sigo falando de comida, Non o credes, pero sí, sigo falando de comida. Sí, Parecía que non. É que a comida é moi erótica, É cañacas. que a comida, sí. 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 Sí, Podíamos sí, facer de unha verdad. receita especial polo Día dos Namorados, sabes? Pois sí, pero non con formas raras. No. Unha receta que fora erótica. Unha receita, claro. Sí. O sea, unha receita, Que- por exemplo, que ti me conquistases a mí. A ti xa te teño conquistado. No, pero unha receta... No, sí, é certo, Está guai, sí. Mira, ves? O caramelo, mira como parte. É como se fora, e queda finío. Mira, probo. Tamén. Sí, claro. É un caramelo de Samsung. Estás me querendo moito, xa. Claro. Aí. Mira, dámoslle uns golpes así, simplemente para rompelo e poderlo apilar un pouquiño. E despois vamos a axudar outra vez co rodillo. Que tal está? Moi ben, pero agora páganse mordentes. Claro. É o que ten. Mira. Xa verás. Bueno, mira, yo que estou aquí que teño... Está ben. No, teño os dentes pegados, xuro. Pregunta de concurso por 50 euros. De que é o caramelo que está facendo Xulio? E cal é a resposta? Viño 12 ou Samsung? Viño 12. Damos as dúas por boas. Veña. Vale. Parécese? Pois, perfecto. Sí. De viño 12. 50 euros en show, por favor, señoras e señores, comezade a chamar, vale? De que é o caramelo de Xulio? Vamos con Merchi. Valo. Hola, Merchi. Que tal? O pegamento Xulio, xurcho, estáme sacando hasta as caries, Porque estáseme pegando aos dentes, pero está moi boa, Está riquísimo. Mira, se quixéramos facer a tarta da boa para nenos, molle enchouparíamos en leite, vale? Nun Claro. café e viño doce sería para adultos, leite para nenos. Xa lle puxeches unha capa de chocolate. Sí, púsenlle unha de crema pasteleira, Vale. púsenlle outra de chocolate e agora vou repetir, vale? Vale, moi ben. Outra de crema, outra de chocolate. Vale, o sea, faz unha dobre, o sea, faz crema, chocolate, galleta, crema, chocolate, galleta, crema, chocolate. Ah, sí, Perfecto, sí. moi ben, encántame. Quedou a Podo crema... probar a túa crema? Home, claro, proba aí. A ver, con Tes esta unha... xa. Con esa sí podes. Sí, Veña. a ver. Aquí xa probei a de Xulia un pouco por, sabes? Está boa tamén. Está boa. Moi ben, moi Está ben. boa. Gusta a canela? Está boa, sí, está boa a torta da boa. Sí. Moi ben, pois agora a segunda capa, quedou a crema, quedou perfecta, Vale. Liquidiña así, Buah. sen grumos, moi bonita está. Sí, a verdade é que sí.
Bueno, xa sabe a xente da casa, xa está vendo que é moi fácil de facer, Despois podes recuperar as receitas tanto no noso Instagram como na carta da Televisión de Galicia, temos todo ali pendurado, así que, por favor, seguídenos nas redes, consultad as receitas, vale? Facede as receitas, con crema pasteleira, con flan, facede. Dime. Que fixeran as receitas e que nos mandasen vídeos facendo as receitas ás nosas redes sociais, sabes? Eso sería moi bonito. Fixen a vosa torta de tal ou fixen a de merche, eso mola moito, sabes? Sí. Que a xente fixera así. Bueno, eu de momento vou repartir cartillos, a ver quen está por aí. Vamos alá. Hola, que tal, Pacucha? Ai, Pacucho. Hola. Pacucho eres, Pacucho. Sí. Hola. Eres Pacucho? Sí. Vale, de Muros, vale. É que non sei se falaba con Pacucho ou con Pacucha, entón estaba un pouco confundido. Pacucho. Pacucho. Vale. De Muros, sabes que teño moitos amigos en Muros, bueno, en Louro. En Louro teño amigos por aí. Sí. Sí. A ver, vouche intentar dar 50 euros. De que é o caramelo de Xulio? É de azúcar con viño dulce, doce. Con Espera, que dixeches? É caramelo con viño dulce. Vale, sí. Vale. É que dixome azúcar con non sei que, entón non o escoitara. Por moi ben, Pacucho, 50 euros que van para ti. Gracias. Tens que vir un día. No, gracias no, vente un día. Vale. Vale, sí. Sí, tens unha pinta de que vas vir. Bueno, un bico xigantesco, vale? Vale. Veña, para a xente de Muros. Chao. Gracias. Chao. Gracias. A ver, como vas, Última Merchiño? capa xa. Pero ahora puxécheslle crema, galleta e crema. Non? Sí. Puxécheslle galleta, crema pasteleira, galleta e ahora crema de... Claro, va entre... Vai Estás galleta, alternando. crema, galleta, chocolate, galleta, crema, galleta, chocolate, galleta, crema, galleta, galleta, chocolate, chocolate. así. É moi fácil, Galleta, crema, galleta, chocolate, xa está. Repetimos eso ao infinito e así. É así. No? Xa está. Vale. Hasta que se acabe unha crema ou as galletas. Está rematando, non? Mais ou Sí. menos. E agora vou facer outro chocolate Outro máis. para poñerlle por riba cando desmoldemos. Vale, encántame. Veña, vou ver como vai Xulio, mentras tanto. Encántame. Esta torta estáme gustando moito, Xulio? Sí, Non sei os teus vasiños a ver como van. os meus vasiños van de Déxame ver os maravilla. teus vasiños. Van de maravilla. Mira, botelle xa unha capa de galleta e unha capa... É unha capiña de crema pasteleira. Hola. Ahora botelle outra de galleta e ahora estou botando aquí no medio un pouquiño deste caramelo crocante Que chulo. para que lle dé o sabor do... Porque lle botaches a galleta máis o caramelo. Malo crocante. caramelo ahora. Vale. E ahora vou seguir ca Vale. de chocolate. Crema pastelera con cacao. Vale. O que pasa é que me leva un pouquiño porque quero que queden ben as capas. Entón hai que axudar un pouquiño co culler. Sabes por que teño unha relación contigo de amor-odio? Sí, porque... Porque sempre me pasa o mismo contigo. Porque... Penso que vai ser un desastre a receita e sempre me das nas ventas. Pero non, es que as ventas, Claro, e sempre me dan nas ventas. E agora xa teño curiosidade por saber o que penso ao público. Se ao público lle gusta tamén isto que está facendo Xulio, voulles preguntar. Pregúntalle a ver. Espera aquí que eu voulle preguntar á xente. Bueno, primeiro de todo, hola, que tal? Boa tarde, a xente. Boa tarde a xente. Vamos a preguntar primeiro á convidada de hoxe. A ver, como estás vendo as receitas? Vea. Fenomenales. Sí, Difíciles de facer en media hora. sí, ti crees, verdad? Madre mía. Bueno, pero aquí facemos Son un uns pouco... artistas os dous. A ver, facemos un pouco de máxia televisivo. Aquí Sí. enfría así, sabes? Sí. A cousa. Pero bueno, tanche Unha gustando. hora son 5 minutos. Sí, tache gustando. Sí, a verdad que sí, moitísimo. A ver aos veciños que estás por aquí. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, vostede é de crema pasteleira, de torta da avoa, de flan, de que? Eu de calquera cousa. Sí. Sí. Tío, que che den vai pouco. O que me dean vai para o corpo e listo. E xa está. Xa está, perfecto. E aínda así tes o estómago duro, non tes problema ningún, ni nada. Ningún. Non padezo de nada e hai que comer pa diante. Así nos gusta a nós, Se hai invitado, mellor. Claro. E non teño que pagar, mellor aínda. Claro. Por eso viñeches hoxe. Home, claro. Bueno, quen crees que vai gañar? Non sei, eu miro llevo a pinta aos dous. E cheira, pero vamos, a maravilla. Cheira de maravilla, non? Bueno, vamos preguntar tamén unha última persoa por aquí. Hola, señora. Boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, vostede que é de torta da avoa ou non? É de tudo, de tudo. Mochila repeirada de tudo. Sí. Sí, hombre. Bueno, pois nada, quen cree que vai gañar? Más que o cal. Home, O Xulio. o Xulio. Ai, mira, Xulio, que ben para ti, ves? Un aplauso tamén para a señora que está aquí falando a postón por Xulio. Vamos con Xulio, veña.
Este Xulio é moito. A ver, Xulio, como vas? Vou me poñer por aquí contigo. Gracias a señora do público primeiro, eh? Que confía máis en mí que a ti. É que sí. No, é que eso é certo. Claro, é verdad. Pois mira, ahora remato. Espera, vou limpar un poquinho aquí. Ca crema de chocolate, de cacao, ca crema pastelera, e ahora vou cubrir todo con galleta. Ajá. Guau. Que se vexa a fartura como che gusta a ti. E vou no decorar cunha folliña de herbaboa. Estou... Arrepentido, verdad? Estou un pouco fastidiado. Por qué? Porque se está quedando moi bonito. Entón estou un pouco fastidiado. Marcho, levo unha Bea que vou chamar e vou para xunta Merchi. Bea, por favor, camiña e ven xunta a nós. Un aplauso para Bea, está con nós. Que pinta. Non quero nin que o vexes. Que pinta. Non quero nin que o vexes. Non quero nin que o vexes. Ti vente comigo. A este lado vino moito. A este lado non o vin tanto. Pois mira, arrímate aí, arrímate aí. Madre mía. Mi madre. Desmoldo, aí puxenlle o papel para desmoldar facilmente. Dime. Como eran as capas? Galleta. Galleta, crema, galleta, chocolate. Galleta, crema, galleta, chocolate. No, era galleta, chocolate, galleta, crema. Ou galleta, crema. Da igual, da igual. Como ti que. Por onde peces o resultado vai ser o mesmo. Da igual. Xa está. É o rap de Merchi. De Fervin ou a nata? Vale. Puxenlle a mesma cantidade de nata que de chocolate picado. Vale. Entón agora ves que se está derretendo o chocolate e vamos ter un chocolate de cobertura. Este chocolate está moi bon. Ole, moi ben, eh? Mira, aí ven, aí ven, aí ven. Aí ven, que ven. Mentre lle das voltiñas, vamos repartir cartos. Con que molla Merchi as súas galletas? Con café e viño doce. Queres dicir as dúas ou unha vale? Unha, se nos contestan unha, vale, non? Sí, as dúas desta vez, ou? Veña, café e viño doce. Con que molla Merchi as súas galletas chamen á Televisión de Galicia se queren gañar 50 euriños? Estamos repartindo cartos, Chamen, teñen aí o teléfono, chamen xa. Isto é así. Mira ese chocolate. Xa tes? Mira ese chocolate. Mira, voulle contar un segredo á xente que está na casa. É que normalmente cando acaba o Quen anda aí, o presentador Juan Fuentes marcha. Pois hoxe, como había torta da avoa, quedou aquí, Quedou aquí porque quere comer torta da avoa. Eso é así. Eso é así, sabémoslo todo. Mira. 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 Mira pa aquí. A ver, eu tamén entendo a Juan, Eu tamén entendo a Juan que quede, porque, fixadevos, espectacular, increíble. Increíble. Bea, ven conmigo. Ponte aquí, porque tes... É moi difícil. Un aplauso para Juan. Ven por aquí, ponte aquí. Ponte aquí, xa, xo sei, é duro, é duro. É moi complicado, a ver. A vida é dura como o coñezo da verdura. Sí, isto é moi difícil e complicado, porque vamos... A pinta espectacular. Bea, eu sinto moito por ti porque vas ter que tomar unha decisión. Pero chegou un momento... Difícil decisión. Chegou un momento de que vayas probando, porque están pedindo... Os de Hora Galega xa están pedindo... Claro, queren os restos tamén. Están pedindo ahora queren os restos. A pinta espectacular, Así que... Xulio, vamos. Pois veña, Bea, cando En queres... sabor, seguro que isto... Tamén, non? Sí. Sí. Bueno, tenemos aí. Vamos a repartir cartos. Repartir cartos e eu probo. Vai probando e vamos repartir cartiños. A ver quen está por aí do outro lado do teléfono, iba a dicir eu. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. De Ferrol, non? Sí, sí. Que tal? Que tempo fai por aí? Bien, de noche ya. Bueno, xa. O tempo referíame a si chove, si fai vento, si no. Nada, perfecto. Estáse ben. Bueno, pois, contame, Mari Carmen, en que mollou Merchi as galletas da súa torta? Con café e veño doce. 50 euros, que marchan para Ferrol. 50 euros. Vale. Bueno, moitísimas grazas, Gracias a vosotros. Un bico gigantesco. Chao, chao. Chao, chao. Ostras, mira a cara de Bea. Bea, escoita. Orgasmo gastronómico no voltas co prato. A ver. Orgasmo gastronómico. Pome que non vos fijastedes moito cando estaba probando. Espera. Menos mal. Escoita, Bea. Dígame. Temos que rematar o programa. 2 tortas, 2 cociñeiros. Fantásticos os dous, maravillosos. Fixérono espectacularmente ben. Tes alma de presentadora.
Bea, de Cabanas, despois de desfrutar esas dúas maravillosas receitas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Quédome con Xulio, ¡Xulio! ¡Xulio! Bueno, Xulio. Ahí está, Xulio está imbatible, está lanzadísimo, Merchi. Qué pasada, Sí, maravillos dous, ou non? Sí, moi ben. A verdade que espectacular. Espectacular. Pasáchelo ben? Moi ben, moi Pois ben. nós encantados de que estiveres aquí connosco e que disfrutaras das tortas. Moitísimas Volve outro gracias día, a vos. vale? Si poido, veño. Si podes ben, Si poido, señoras, veño. señores, nós marchamos, o lunes hai máis. Quen anda aí, hai máis. A voltas co prato quedan agora ca actualidade de Hora Galega. Chao, ata mañá.